Bo día a todas e a todos, o meu nome é María e teño o imenso prazer de participar nesta primeira gala Somos diferentes, somos referentes. Hoxe é un día moi especial para o noso instituto e para todas as persoas que formamos parte del. Verdade, Diego? Pois claro que sí, María, porque hoxe temos con nós a unha artistaza con letras mayúsculas. Ademais, admirámola profundamente, pero non só por como canta, senón polo que significa para nós. É, de verdade, unha barbaridade, sensibilidade, compromiso e, sobre todo, humanidade. Un forte aplauso para Guadi Galego! Benvida ao IES do Milladoiro unha vez máis. É unha honra para nós contar contigo nesta gala tan especial. Moitísimas grazas, moi contenta de estar aquí con todas e todos vos. Guadi, Contame. seguramente que vivindo no Concello de Ames escoitaches o lema do noso instituto. Somos referentes? Non, somos diferentes. Diferentes. E por iso somos referentes. Que opinas deste lema? Bueno, eu creo que ao final é unha cousa que cae polo seu propio peso, non? A diversidade é algo que nos... todos somos diversos, todas somos diversos, todos temos a nosa diversidade, cada vez caemos máis na conta e dámonos conta de que é o sistema que se ten que adaptar á diversidade da xente e non nós ao sistema, non? Coas nosas múltiples diversidades. Creo que a normalidade, entre comillas, está absolutamente de modé. Entón, a ser referentes é ser diferentes e abrazar as diferenzas como algo común, como algo normal e que está na vida de todo o mundo. Nas túas cancións falas da liberdade de ser, da loita pola igualdade, do respeto a maiores de artista, tamén eres docente. Sabemos que acreditas na educación como ferramenta do cambio. Que importancia crees ti que ten educar na diversidade en todas as súas formas dende a escola? Durante moitos anos o lema da escola era globalizar na escola, non? É dicir, parecía que había que unificar. Cando entrabas na escola, todos iban polo mesmo sitio, todos iban polo mesmo lado, as filas, non sei que. Cosa nos démonos conta de que iso que facía era coartar a sociedade para non deixala brillar de outras miles de maneiras e que cada persoa pudera desenvolverse dentro da súa diversidade, de que o seu cerebro fora o sitio donde era máis, donde aportaba máis e non menos e, sobre todo, que deixara medrar a cada individuo dun xeito libre de verdade, non coartado nin coaccionado. Estamos nun camiño moi difícil, pero por outro lado nunca estivemos tan perto. Entón, creo que temos que seguir nese camiño de seguir intentando comprender que este é a única revolución que nos queda, é dicir, aceptarnos na diversidade, abrazala como tal e intentar adaptalo. É complicado, pero eu creo que ímolo conseguir, claro que sí. Ademais, creo que esa idea encaixa ca túa música, ser unha mesma, liberarse, incluso ese poder que teñen as letras para afastarnos da nosa vida, pero para tamén ser máis conscientes de quenes somos. Sí, eu creo que ao final un artista ou un creador, unha creadora, cando escribe para liberarse, non? Un pouco para tamén intentar entender cal é o cometido. Eu, por exemplo, que me considero un artista basicamente social, a escola o que me deu é moita realidade, non? É dicir, aí é donde sintes o mundo absolutamente real, porque os individuos tendemos a vivir en pequenas burbullas, non? Coa xente coa que te sintes ben, coa que te sintes cómoda e tal, pero a realidade é facer un convivio colectivo e é aí onde van as miñas letras, non? E crees que a música sirve como ferramenta para crear esa sociedade máis diversa? Eu creo que a música, basicamente, é un motor emocional o máis potente que hai, porque cando estás ben, queres música, e cando estás mal, tamén vas á música, non? É dicir, tiña un amigo que tiña un CD daquela, cando a xente escoitaba CDs, que poña, dice, para cando estou na merda. Te poña aquel CD, no, que estaba na merda e estaba fatal, pero choraba todo aquilo e cando acababa de chorar todo, pois estaba mellor.
para cando estou contento. Entón, metía aquel CD que o facía vibrar e poñerse contento. Creo que abrazar as emocións de un xeito distinto, abrazar a tristeza e abrazar a alegría, e a música axuda moito, porque a música é absolutamente evocadora, non? É dicir, é increíble, a parte que é a lembranza, a música conecta cos momentos máis importantes da túa vida, casi todo o mundo asocia, non? Unha determinada música, un determinado momento, como eso e os cheiros, creo que son máis potentes. Pois hoxe queremos compartir contigo unha sorpresa, e que, aínda que non o sabías, nesta primeira gala vas a ser a nosa madriña. Para nós é un sinal que nos fai crer no inconformismo, un símbolo de todo o que queremos recoñecer nesta edición, nesta primeira edición desta gala. Un compromiso, arte, activismo, corazón. Como recibes esta pequena homenaxe simbólica? Pois moi contenta, moi agradecida, e tamén con moita responsabilidade que me leva a ser a primeira madriña, mi má. Sí, moi contenta, moi contenta. Sí. Teño poucas afilladas, teño unha, así que está ben. Ademais, queríamos pedirche unha cousa, porque sempre que ves o Milladoiro non ves só como artista, ves tamén como persoa. Sí. Déixanos moito para nós. Entón, ademais, ti que eres unha das artistas máis prolíficas do panorama. Digo en serio, vas a disco por ano e ademais xirando. E isto non é que Guadix sexa unha peonza, que hoxe está en Santiago, logo Ferrol, logo Zas, logo Carballo. Bueno, prolífica sí, pero son moi traballadora. Decíame, teño un amigo que se chama Manolo Maseda, que igual coñecedes. Sí, sonanos un pouco, Manolo, pero ti por como aquí. faz? E digolle, dismo ti. Digolle, imagínate que eu traslado todo o que traballas ti a miña vida cotiá, pois algo ten que sair. De feito, vas a estrear de forma inminente, non? Bueno, teño un disco que sai agora o día... Bueno, é un disco así como moi... Pois estou facendo un pouco de promo, non? Aquí. É un disco un pouco raro, non? Porque sai como en físico, ese formato físico que está obsoleto, que leva ali un código onde a xente se pode descargalo, pero que sai o día 1 de xuño para que a xente vai á obra inteira. É dicir, foi como un reto, non? É dicir, a xente non escoite só singles, escoita a obra inteira, que a mellor te traslada a mundos máis diversos e non só a un. E despois sai o 20 de xuño en digital, e é un disco que non ten xira, porque é como unha banda sonora para escoitar, e que creo que tamén hai que darlle valor a que os formatos que son distintos nunca vas a sentir as cancións igual en vivo que enlatado, como se di, e está ben, creo que iso tamén está ben, que queden aí por sempre e quedan en ese formato que para min era importante. Eu creo moito no formato de estudio, así que nada, chamase Pélago, contos oníricos, e é un disco de soños, de cousas que son ou non, ou que puderon soñar, ou que non sabemos se foron exactamente así, que vos convido a escoitar. Pois nós temos a oportunidade de levar uns deses soños á realidade, porque María é unha artista espectacular. Artistaza, María. Creo que xa o sabes. Sí. Entón, para pechar unha entrevista, por que non cantades unha canción as dúas? Vamos alá, veña. Foi un delirio, unha quimera, poder reivindicarme na alegría, tratando de sentir que estou viva, sabendo que hai poder. E no percurso dos días sorprendome tan libre, merecida, amando sen pensar noutra vida, sabendo que hai poder. Quero aceptarme en cada tranco que me asusta, sen mancar nos menos defectos, sen fuxir dos desperfectos, confirmar que sigo viva. Quero misturar o que me importa co importante, sen xulgar o teu proceso, sen fuxir do meu desexo, confirmar que estou tan viva. Foi ilusión, fantasía,
perderme na osadía, tratando de sentir que estou viva, sabendo que hai poder. E no silencio do amo abrazo a diferenza do vivido, bordando tan amor establecido, sabendo que hai poder. Quero aceptarme en cada tranco que me asusta, sen mancarme nos afectos, sen fuxir dos desperfectos, confirmar que sigo viva. Quero misturar o que me importa co importante, sen xulgar o teu proceso, sen fuxir do meu desexo, confirmar que estou tan viva. Estou tan viva, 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 sigo viva, estou tan viva, sigo viva, estou tan viva, sigo viva, estou tan viva. Estou tan viva, sigo viva. Estou tan viva, sigo viva. Estou tan viva, sigo viva. Estou tan viva. Estou tan viva, sigo viva. Estou tan viva. Estou tan viva. Estou tan viva. E sigo viva. Estou tan viva. Moitísimas gracias, Guadi, por estar, por cantar, por acompañarnos nesta gala tan importante. Pois aquí María ten toda razón. Moitísimas grazas, Guadi, e moitísimas grazas tamén a ese público. Con nós. Somos diferentes, somos referentes. Todo mundo. Somos diferentes, somos referentes.